Isto é Galego, unha produción de Quack FM de libre distribución realizada baixo a licenza Creative Commons. Como? Creative Commons. Ah, iso. Nestes tempos, falase moito de economía, e con frecuencia aparecen nas nosas conversas esas palabras infiltradas ou falsos amigos que, por soaren igual ou semellante en galego e castelán, poden dar pé a certas confusións sobre o seu significado. O primeiro exemplo o temos na palabra inversión. En galego, este termo úsase cando se fala dun cambio de sentido ou de posición, pero é incorrecto seu uso co significado de empregar os cartos en algo, para o cal deberá utilizarse investimento. Quen fai un investimento ten con frecuencia que pedir antes un crédito. Esta palabra, crédito, está correctamente empregada, neste caso por referirse a un tema económico. Porén, non se debe utilizar como sinónimo de zona ou prestixio. Nese caso, o correcto é utilizar creto. Unha das peores cousas de pedir un crédito é ter que pagar uns intereses carayudos. Intereses? Pensades que esta palabra está ben utilizada? Pois en realidade non o está. A palabra interese en galego é correcta cando nos referimos á actitude de quen dedica atención a algo. Porén, para referirnos ás porcentaxes que se leva o banco por conceder un crédito, falamos de xuros. É dicir, que no exemplo anterior teríamos que dicir que unha das peores cousas de pedir un crédito é ter que pagar uns xuros carayudos. Os créditos permiten custear os investimentos, pero dice custear ou costear? Pois tendo en conta que en galego non existe a forma coste, senón custo, é lógico que o correcto sexa custear. Pero ollo, porque a palabra costear é aceitada cando falamos do que fai unha embarcación cando navega preto da costa. Outra palabra que en galego é marítima e non económica é aportar, que non significa outra cousa que arribar unha embarcación a porto, pero non a utilizaremos como sinónimo de proporcionar algo ou contribuir a unha causa determinada, xa que nese caso o verbo que corresponde é achegar. Para rematar, non esquezades que a palabra dieta en galego si é correcta cando tratamos temas relacionados coa alimentación. Agora ben, para nomear a asignación económica que recibe un traballador por realizar un traballo lonxe da casa, empregaremos a fórmula axuda de custo. E con isto, chegamos ao final dunha nova edición de Infiltrados, a sección de alto interese que non che custa un céntimo. A outra historia de Galicia. Feudalismo, alto medievo. Tras desaparecer os romanos, os suevos, que chegaran da Sermania fuxindo dos hunos, levantaron na Galaecia o seu propio reino, co seu propio rei, Hermerico, e a súa propia capital, Braga. Pero estes suevos, tan bravos como a todos os anteriores poboadores deste curruncho do mundo, pronto botaron en falta algún inimigo co que guerrear, así que empezaron a rifar cos visigodos. Pero a cousa saíulles regular, e a fin os visigodos quedaron con todo solar. Así pois, Galicia, que xa fora megalítica, castrexa, romana e sueva, era agora visigoda. E os visigodos, que xa estaban cansos de guerrear, dixeron: «E logo, por que non nos repartimos as terras entre os nobres e a igrexa e adicámonos a vivir tranquiliños, oh, que xa rifamos dabondo?» Pois así o fixeron, e a iso chamaronlle feudalización, que basicamente consiste en que, mentre os servos traballan as terras e pagan os dezmos, os nobres xogan os adres xigante e organizan festivais de soglaría. En la mentres, o estamento eclesial adícase a levantar igrexas por todas partes para asegurarse de que Galiza lle quedaba ben católica, apostólica e romana. Manda carallo, tanto guerrear para botar os romanos, e agora viñan estes e tamén eran romanos. Polo menos as igrexas lles quedaron ben bonitas, oh? Porén, nas altas esferas eclesiásticas non estaban conformes.
Eminencia, esta semana levantamos otras 15 igrexas. Ah, pues mira ti que ven. ¿Non lle satisface, Eminencia? Pues a verdade é que non. Estou farto xa de minúsculas igrexas espalladas por todas partes. Son che bonitas, vale, pero son che tan iguais, tan románicas e, sobre todo, tan pequenas. Temos que pensar en grande. Hai que montar unha boa leria, que hai moita herexía nesta terra. Non sei se estou a entender, Eminencia. Adiante. Disculpe, xefe, atopamos un cadáver flotando no río. De año, por fin sucede algo interesante. Traíanmo xa mesmo. Sí, Eminencia. Con todos os respectos, ¿vai traer un morto atopado no río aquí, Eminencia? ¿Para qué exactamente? Cálao. Vel aquí o morto. Fixa de vos ben. ¿Non vos lembra ninguén? Non sei, parece chinés. Non sabía que hubiera chineses negros. Ai, que paciencia hai que ter. Miradio ben. E Cuspidiño o apóstolo Santiago. Pero Eminencia... Silencio. É o apóstolo Santiago e non se fale máis. E que non o que irá ver será considerado herexe. Isto... sen dúbida o mesmísimo apóstolo. Hai que notificar este milagrio vaticano. Xa veredes a que imos montar. Remataron as capeliñas nas que rezan catro almas. Seremos unha potencia. Xa estamos no tempo da nosa sección de Isto como era. Para o noso tema de hoxe, contamos coa axuda dunha falante habitual de castelán. Muy buenas. Como hablante habitual de castellano, cuando trato de hablar en gallego me salen los tiempos compuestos de forma natural. Por ejemplo, me sale eu xa había feito o traballo antes de ir dormir. É un erro habitual fácil de solucionar porque hai unha forma exacta de expresalo en galego. Había feito está mal. O correcto sería fixera. En este caso, la solución ha sido fácil, pero hay algunas que no sé cómo sustituirlas. Por ejemplo, ¿y si yo quisiese usar el condicional? Yo habría hecho eso, o el pretérito anterior, yo hube hecho, o el futuro perfecto, yo habré hecho eso. ¿Cómo expresar estos tiempos en gallego? Moi sinxelo, porque en galego, aínda que non temos tempos compostos, si utilizamos un verbo auxiliar para expresar eses tempos. Esas son as perífrases co verbo ter máis participio. Así, o condicional sería eu tería feito iso. O anterior, eu tiven feito iso. E o futuro perfecto, eu terei feito iso. Genial! Hai equivalencias para todo! Puedes repetirlas para que las anote? Resumindo, hai tempos compostos no castelán que teñen equivalencia no galego. Yo he hecho. Eu fixen. Yo había hecho. Eu fixera. Outros non teñen equivalencia cun tempo verbal, pero sí cunha perífrase de ter máis participio. Yo habría hecho. Eu tería feito. Yo hube hecho. Eu tiven feito. Yo habré hecho. Eu terei feito. Yeah. Raparigas. ¡Ei, Carballeira! Subide o volume e lavade as orellas, que chegou a parte de Isto é Galego, onde tedes que pescudar de que palabra deste idioma estamos a falar. ¡Rima e todo! Sé que no fondo teño alma de artista. E se non, ve de que poema lle adicamos a palabra de hoxe. O teu chegar provoca ledicia desatada para aqueles que quedaron avariados na estrada.
O teu chegar provoca pesadelos malvados para todos los que usaron aparcar en algún vao. ¡Mi madriña! Esta vez sí que vos lo pusimos fácil. Casi ni es necesario que pidamos consejos, rapaciños. Claro que como é o máis divertido desta sección, ímolo facer igual. ¡Adiante, picariños! Pois é un trebello moi alto que usan nas obras. Pois é un hino no porto que collía cousas para metelas nos barcos. Son como xirafas grandes robóticas. Ai, xirafas robóticas, que guai! E disparan láseres. Pero como van disparar láseres, non? Vaya, hoxe os nenos liáronse un pouco. Ao final vai ser necesario que deamos un par de pistas máis. Por un momento, imos imaginar como sería un mundo sen o obxecto do que falamos. Pois ao final atopei traballo coidando bois. E desvivir o campo? Non, son para turrar da corda pola polea e subir os tixolos para o piso de arriba do edificio que están a construir. Pareceme moi ben. Cando se facía a man, tartábase moitísimo. E sempre acababa saindo disparado algún obreiro. Que caótico sería un mundo sen este obxecto. Sabedes ao que é? Unha grúa! Non é correcto, porque unha grúa en galego é un paxaro. A palabra correcta para referirnos ao obxecto que engancha os coches, que soba as mercancías aos barcos ou que leva os tixolos ao quinto piso é guindastre. Esa sí que é a palabra que estábamos a buscar. ¡Deica! Ata aquí este novo capítulo de Isto é Galego. No próximo, máis e mellor. Bueno, se cadra. Como que se cadra? Se cadra, se cadra. Sempre din os galegos que somos indecisos, que non nos decidimos. Hombre, se cadra. É que depende. De que vai depender? Pois é porque dices.